Nos levábamos moito tempo dicindo que Altri, que é unha empresa que quere contaminar o corazón do noso rural, unha macropasteira, non podía recibir baixo ningún concepto axudas públicas para contaminar Galiza. Pero sabemos que tamén esta é só unha parte das axudas que están pendentes de adxudicación e, por tanto, nós o que seguimos insistindo é que Altri non pode recibir ni un só euro público por contaminar o noso país, porque ameaza 4.000 empregos directos na comarca de Arzúa Ulloa e 19.000 na ría de Arousa, e que o que debería de facer o Partido Popular e tamén o Goberno Central é decir con total claridade que non se vai a financiar ese proxecto e, en todo caso, nós o que propoñemos é que esos 250 millóns de euros que está reclamando Altri se invistan para recuperar o río Ulla, para sanear a ría de Arousa, para apoiar os nosos tecido productivo, desde os produtores ás pemes e autónomos, porque ese sí que é realmente un proxecto tractor e creemos que aí hai unha inmensa vida, un inmenso futuro e miles de postos de traballo que se poderían crear en Galiza.